Bom, hoxe vamos facer unha revista de algúns meses da Lunchkenet Emporium. Recibimos esta semana un pacote con novos meses para o estudantado da Arte do Combate e como algunhas persoas me preguntaran pola información a respeito de onde mercar meses e dos meses da Lunchkenet, pensei que podía estar ben gravar un pequeno vídeo mostrando precisamente os que chegaran e as nosas impresións. Para quen non se sitúe e vexe este vídeo sen saber de que estamos a falar, o Messer é a espada de unha mao que foi moi popular no século XV na Europa Central, no Sacro Imperio Romano Xermánico durante o século XV. Estamos a falar dunha espada, aínda que, como podeis ver, ten a construcción de cuitelo. O cabo é característicamente con forma de cuitelo e a folla ten a memoria dunha faca, dun cuitelo. Non? Hai moitas teorías e moita especulación a respeito do porqué destas armas, porque viran tan populares no século XV e en diante. Non hai ninguna resposta definitiva. O certo é que eran populares, eran moi utilizadas, non eran só unha arma plebeia, unha arma das camadas baixas da sociedade, porque famosamente consérvanse meser do emperador Maximiliano, por exemplo. Entón, era algo que era utilizado tanto polas camadas máis altas ou máis baixas. Simplemente eran populares. Seguramente foi unha moda, seguramente teña a ver coa cultura da época, é probable que teña a ver con que o Messer ten un xogo moi ligado ao corte e á cuitelada, e en certos contextos, en certos momentos, iso era visto como un acto relativamente aceitável de defensa ou unha forma relativamente razoável de responder unha agresión, en cuanto a que unha estocada podía ser visto como algo máis agresivo, non? Tamén é posible que sexa unha cuestión simbólica, a espada un símbolo máis cavaleiresco, mentres que isto é un símbolo un bocado máis burgués, aínda que, de novo, repito que o emperador tiña o meser. Hai moitos motivos posibles. O certo que están aí, aparecen nos tratados, falase deles e están bastante ligados a Kunz des Fechtens, fundamentalmente a través de varios tratados, hai varios que tratan o Messer xunto con outras armas, pero tal vez o máis famoso é o de Johannes Lekuchner, que superpón moita da teoría da Kunz des Fechtens coa do Messer, aínda que muda moitos dos termos e adapta a nomenclaturas e desenvolve, digamos, a súa propia versión da Kunz para o Messer. Hai incluso algúns autores que especulan que o xogo da espada longa podía debir do Messer anterior, non? E que tal vez Messer podría ser unha palabra para referirse, polo menos no contexto da Kunst, ás espadas dunha mao, a todas as espadas dunha mao, incluída a espada de cabaleiro que temos na cabeza, non? Ben, non deixa de ser especulación. En todo caso, aquí estamos hoxe para falar das ferramentas propiamente ditas. Ok? Entón, a Lunchkenet Emporium, vou colocar unha ligazón á páxina web na base do vídeo, para quen non saiba, é, a día de hoxe, eu penso que o mellor ou máis serio fabricante de Messer que existe. Eu experimentei algúns Messer de outros fabricantes, pero non teño moita experiencia con eles. Sen embargo, xente que sí ten bastante experiencia con Messer xuran todos polos Messer da Lunchkenet Emporium. Por tanto, nos na Arte do Combate, de momento, estámonos pegando ao que fabrican eles e os resultados, de momento, non están a ser maus. A Lunchkenet ten moitos modelos de Messer, algúns moi belos, preciosos, mas ten tres modelos principais, que serían o Karl, que é o máis lixeiro, Gottfried, que sería este, o modelo intermedio, e o Günther, que sería o máis pesado de todos. Eu teño hoxe justamente aquí os tres, porque tres estudantes pediron tres modelos distintos, e entón é unha oportunidade de poder mostrálos.
dous deles noviños, ademais. Entón, é o momento de aproveitar para facer o vídeo e compararlos. Okay? Ben, os Messer da Langskjaer Emporium están pensados para ser utilizados. Este é o modelo sen aguzar, evidentemente, máis co fío fino, non co fío grosso, e falaremos disso nun momento. Veis que teñen a ponta rebatida, teñen a ponta grosa para que sexan máis seguros nas estocadas, iso está moi ben. Vais ver que ten un grau de flexión importante. Eu estou sorprendido. Este en concreto, este modelo, agora falaremos dos outros, este que é o Gottfried, nesta entrega, polo menos, está a mostrar unha flexión e unha seguranza na estocada perfeitas. Eu vexo como moi seguro, para unha práctica moi segura. Okay? O nivel de acabado das os detalles, os remates, mellorou moito. Ben? Vou vos ensinar un modelo anterior que teño, de fai 3 anos, e vais ver enseguida as diferencias. Melloraron moito a calidade dos acabados, tanto na lámina como nos virotes, no cabo, incluso pequenos detalles como os revites, non sei se está a ver, os revites ocos do interior do cabo, son máis delicados, están feitos con, eu penso que con maior atención ao detalle nesta última versión. Nos compramos Messer por primeira vez a Langskjaer Emporium no 2018. Este, que é un modelo Günther, este foi o primeiro que nos chegou, é o meu. Xa, bueno, ten 3 anos de uso. Aguantou os 3 anos de uso, por tanto, a inversión non foi totalmente ou en absoluto un desperdicio. Okay? Comparai, pensai que se trata dun arma bella que xa ten 3 anos de uso e eu non cuido moito as espadas, ten ferruxe, está suxa, okay? Mas comparai a cualidade dos acabados disto con isto, ok? Reparai, por exemplo, no interior do nagel, como o interior do nagel está ten forma aquí, está máis cuidado. Reparai na forma de estes hombros na cruz, por exemplo, como están traballados, na forma en que o cabo entra no propio metal da cruz, e hai un 5 mm ou así da cruz que son metálicos pero que se superpoñen con forma do cabo. Bom, eu estou francamente impresionado, penso que melloraron moito a calidade dos acabados. Claro, son 3 anos máis de experiencia, entón, imagino que é razoable. Iso non quero dicer que este descontente con este, estou moi contento con el, con algúns matices dos que vamos falar en breve. Okay. O terceiro mes que nos chegou, o modelo Carl, é este. Ben? Podedes ver que é moito máis estreito na folla. Comparai co modelo intermedio, o modelo Günther. Sí? Perdón, Gottfried. O modelo Gottfried é o intermedio. Comparai as dúas láminas, veis que a do Carl é moito máis estreita. Sen embargo, Este modelo Carl pesa máis que o modelo intermedio Gottfried, a pesar de ser, en teoría, a lámina máis estreita e o modelo máis lixeiro de todos. É probable que sexa polo guardamaos que o meu alumno quixo incorporar.
Esta é unha oferta que a Landscape Temporium acaba de incorporar recentemente. É probable, son 50 gramos máis. Este pedazo de ferro poden ser 50 gramos máis. Hai unha diferencia nos pesos entre o que recibimos nós e o que di a página web. Okay? A página web di que varían ligeiramente, mas en xeral di que deberían de pesar 850 gramos e este, o Gottfried, o intermedio, pesa 800 gramos. O Carl, o máis lixeiro, pesa 850 gramos. Entón, este está no peso que teria que ter, pero o peso que trae a página web non inclúe o guardamaos, e o Gottfried é máis lixeiro do que debería de ser. Son 50 gramos, non me parece unha desmesura, está dentro do razoável, son produtos artesanais, ok? Entón, entra dentro do razoável, pero que saibais que o peso non vai ser exactamente o indicado. As medidas sí que son razoablemente próximas das indicadas, e non é así o caso co modelo Gunther que teño, ok? Este modelo Gunther é de fai 3 anos. Fai 3 anos, Landscape Emporium estaba a comezar a súa aventura máis internacional, máis seria. Xa levaban tempo facendo Messer, eu coñecinos precisamente polo traballo que xa facían na altura, mas non tiñan, por exemplo, a página web, os prezos eran considerablemente inferiores, e, este Gunther, que ten aproximadamente as mesmas medidas que o Gottfried e que o Gunther que aparece na página web, este Gunther pesa 1,50 gramos. Quer dizer, 200 gramos máis do que indica a página web, 250 gramos máis do que pesa o modelo intermedio Gottfried. No? 200 gramos xa son moitos gramos, xa non estamos a falar de 50. É un peso sustancial. Ben? Eu noto, quero dizer, o Gunther ten unha contundencia na cuitelada que notei moitas veces ao tirar, ao combater, con estudantado de arte do combate, e é unha das cousas, un dos motivos, polos que recomendei aos meus estudantes que collesen un modelo intermedio. No seu día o pedín o máis pesado, porque quería un Messer que fose exixente, que me obrigase a traballar a biomecánica, porén, para a maioría da xente, eu recomendaría pegar no modelo intermedio, no Gottfried. O Gottfried que nos chegou a nós é moito máis lixeiro. Como me chamou a atención, fun ollar na página web os pesos e vin que tamén o peso do Gunther actual é moito inferior. Por tanto, nos últimos 3 anos alixeiraron os pesos das armas. É así, vale? Non o vexo necesariamente malo. Quero dicer, 800 gramos é lixeiro, pero está ben. Vai facer que sexe un pouco máis seguro na luita e un pouco menos cansado na hora de utilizar co brazo. Ainda así, penso que é interesante traballar de cando en vez con armas pesadas, requiere ter máis cuidado, mas obrigan necesariamente a traballar a biomecánica e a facer que os movimentos sexan fluidos, porque non podes traballar a contra da arma, como farías con unha arma máis lixeira ou con unha espada de dúas maus que te permite facer panca no cabo. Entón, iso, tende presente, se tiveche desexperiencia con outros meses da Landscape Emporium, que progresivamente van mudando as súas especificacións. Ainda así, estamos a falar de armas claramente recoñecíveis como mesma, e estamos a falar de un producto ao longo de 3 anos bastante estável no tempo, ok? E repito, eu penso que alixeirar 200 gramos a arma foi un paso na boa dirección. Igual poderán ser 100, 900 podría estar ben, mas este kilo 50 notábase contundente. Quero falar, iso sí que é importante, non teño claro ainda se se trata dun aspecto negativo, teño que consultalo con outra xente que traballa con Messer da Langenet, e teño que consultalo coa propia xente da Landscape, porque me chamou a atención, pero quero falarvos do
espesor da lámina, ok? Reparade na lámina do Carl, que se pode ver ben que ten pois uns 2 mm de grosor ben no fío, ok? E, por suposto, máis na parte traseira, non? Mas o que me interesa é a dianteira. Aquí hai ben 2 mm, ou pode que mesmo chegando aos 3 mm nalgúns pontos da lámina, ben, ok? Iso fai, entre outras cousas, que o Carl sexa máis ríxido na estocada. Podéis ver, de facto, que dobra no medio da folla, ok? O Carl apenas ten caída distal, polo menos este modelo de Carl que me chegou a min. Repito que se trata de pezas artesás, polo tanto, todas van ser distintas unhas de outras. Sen embargo, o Gottfried, a ver se o podéis ver na cámara, o Gottfried ten un fío extremadamente fino. Quer dicer, está prácticamente aguzado. Non corta, non fire, ben? Non sei, debe de ter un milímetro como moito. É probable que este un pouquiño por debaixo do milímetro en algún punto. Ok? É un fío moi fino. Eu non sei como de ben vai aguantar este fío cando utilicemos nas aulas. Para comparar, aquí tendes o fío do meu Gunther de 3 anos de antigüidade que usamos en aulas e que levei a algún encontro, a algún Torro de Hércules na Coruña e utilicei con outra xente. E bon, podéis ver que sofriu, ok? Estas ferramentas sofren inevitablemente ao longo do tempo, é normal, isto ten 3 anos, non me estou a queixar, penso que isto é normal, nun arma que ten 3 anos, que eu tampouco cuido moito, que empresto moita xente e que utilizamos con máis ou menos fortuna, é normal que teña este tipo de dentes. Porén, este fío, o fío do Gunther, era máis grosso que o do Gottfried que vende chegar. Entón, ben, imagino que faremos unha review cando levemos, pues, se callar 6 meses ou un ano de uso e poidamos comparar como avellentaron os diferentes Messer, pero eu estou un bocado preocupado por este fío. Penso que se callar, polo menos neste exemplar que me chegou a min, repito que en outros casos pode ser distinto, penso que é demasiado fino e chámame moito esa diferencia de fíos entre os dous. Quero dizer, onde no caso do Carl apenas hai, ou, bueno, sí que hai, mas hai pouca diferencia entre o fío verdadeiro e o fío falso, no caso do Gottfried hai unha clara diferencia entre o fío verdadeiro e o falso, e o fío verdadeiro está, pois, a poucas horas de traballo de ser unha espada afiada, se a quixésemos afiar, que evidentemente non vai ser o caso. Iso, como vos decía antes, afecta na flexión. Reparai en como esta espada flexa con moita facilidade, ben? É unha espada segura, e reparai en que flexa sobre todo no último tercio, no tercio fraco, en cuanto o Carl flexa polo meio da espada. Iso é porque ten unha menor caída cara a ponta. Mantén un espesor longo de toda a lámina. Vale? Para comparar, observai o Gunther, ben? Que tende a flexar tamén cara ao tercio fraco, porque ten unha caída distal importante, ben? Mas aínda así notase máis duro na estocada. Ben? Supoño que a vantaxe de que este Gottfried sexa tan seguro na estocada, o prezo a pagar é unha lámina máis fina. Pero veremos como afecta iso a durabilidade. Ok? Hai un detalle importante a mencionar a respeito deste guardamaos extendido do Carl, que está disponible tamén para os outros modelos, e é que, non sei se se vai ver ben na cámara, mas a ponta do guardamaos está aguzada. Quer dizer, isto bom, non chega a cortar, mas certamente isto pode ferir. E a mí preocúpame. Penso que algo estéticamente
e vela, esteticamente fai que o Messer teña unha elegancia particular, non? Realizar esta vista do cabo da espada é elegante, mas isto é un risco para uso nos asaltos libres. Cando estamos a facer técnicas con Messer, é relativamente fácil que esta ponta acabe batendo nalgúnha parte do corpo da outra persoa. Non é a máscara que máis me preocupa, ainda que tamén, pero sí que poida, especialmente ao facer técnicas con pouca protección, con pouco equipamento, técnicas que en teoría teñen que estar máis seguras, pois que poida mesmo por accidente facer unha rabuñada ou mesmo unha ferida un pouco máis seria a alguén. Eu vou recomendar ao meu alumno que lime esa ponta do terminal do guardamaos, e penso que Lanzkin et Emporium, con dor, porque é estético, mas penso que debería de cuidar ese detalle para facer un bocado máis seguro o guardamaos. Pois, pasaron uns días, chegou no xa o segundo Messer Gottfried, que tiña que ter chegado no primeiro envío, e que debo dicer que a propia Lanzkin et Emporium se decatou de que faltaba e enviaron penso que en 3 días estaba aquí o Messer que faltaba. Foron moi eficientes, moi rápidos e non houve ningún problema. E un despiste que, bueno, son normais, son cousas que suceden. Chegou, como dicía, o segundo Messer da Lanzkin et Emporium e prácticamente idéntico ao seu irmão, ao outro que chegou. Unha das miñas preocupacións era precisamente se as mudanzas que observara no Gottfried que nos chegou antes na semana eran particulares dese modelo ou se as íbamos ver repetidas no seguinte. E teño que decir que parece que efectivamente o primeiro modelo que chegou é lixeiramente máis lixeiro que o que chegou despois. É dicir, o primeiro modelo pesa prácticamente 800 gramos xustos, 800 gramos e un pouco, e notase que é máis lixeiro na lámina, e a lámina é lixeiramente máis fía, especialmente no fío verdadeiro. O fío verdadeiro debe de ter no seu ponto máis estreito un pouquiño menos de 1 milímetro, unha cousa así. En tanto que o que chegou hoxe ten a lámina lixeramente máis espesa, a propia base da lámina xa son 5 milímetros, na outra son 4, o fío verdadeiro ten 1 milímetro tranquilamente de espesor, non é tan fino como outro, é lixeramente máis groso, e ese pouco notase, porque ao final estamos falando de que se callar ten un 20 ou 30% máis de espesor que o seu irmão. E despois, iso é máis difícil de medir e é moi difícil de mostrar na cámara, pero vendo os vincos, as saliencias, a xeometría da folla, dá a sensación de que ten un pouquiño máis de masa na folla. Certamente, séntese un bocadiño máis firme, tal vez unha diña, estamos falando de detalles moi finos. Calquera dos dous é excelente no manuseio, na xestión, son espadas moi áxiles. E tamén igualmente seguro na flexión, aínda que un pouco máis duro que o seu irmão. O irmão flexa moi moi ben, este que chegou agora é un bocadiño máis ríxido. De novo, eu penso que seguramente, máis que polo propio espesor do conxunto da lámina, debe de ter a ver coa xeometría. Este ten, non sei se o vou dar mostrado, sí, penso que sí, este ten máis marcado a saliencia e máis marcados os vincos. Polo tanto, a forma da lámina é máis corrugada e eso vai a dar, vedes que esta parece como que tende a ser un poquinho máis plana. É difícil de mostrar na cámara, mas en persoa notase un pouquiño. E iso fai que a xeometría do que chegou hoxe sexa un pouquiño máis corrugada. Sospeito que iso é o que lle dá un pouco máis de rixidez. En todo caso, estamos falando, bueno, dun arma segura na estocada,
e iso é positivo, é bo. Vale? Hai lixeiras diferencias, por exemplo, a ponta do primeiro é lixeiramente máis espesa que a do segundo. O efecto visual tamén se acentúa porque estreita un poquinho máis na lámina, pero bueno, sí que se nota. E despois hai algunhas diferencias de acabado. Podéis ver que o polido neste segundo exemplar está, bom, ten algunha pequena imperfección, mentras que no primeiro estaba perfeito. De todo xeito, son diferencias menores, son, pois neste caso, o tema do polido é unha cuestión cosmética, as láminas están feitas a mao, entón é natural que haxa diferencias. A diferencia de peso é de 30 gramos entre unha e outra. Eu penso que entra dentro do razoable. Non me parece un exceso. Gramo a gramo entre uns extremos e outros, case sorprendente que non fiquen máis distantes. A propia madeira xa pode ter variacións na densidade que poden xustificar parte dese peso. Hai algún detalle máis no que reparei, o manosealos un pouquiño máis estes días, e é que algunhas aristas están un bocado afiadas. Estas aristas están un bocadiño aguzadas, case parece que cortan. Non é nada terriblemente grave, é doado de atender con unha lima, mas, bon, é unha destas cousas que as que hai que prestar atención, especialmente cando se recibe unha arma nova, é bon revisala e comprobar que non hai ningunha parte dela que poda resultar lesiva para min mesmo ou para outra persoa coa que partille o treino. Lembrade que o outro Messer, o modelo Carl, tiña a ponta do guardamaos especialmente aguzada, esa sí que podía ser particularmente perigosa, e de feito xa falei co alumno que o recebe e vai limala, vai redondeala para que sexa máis segura. En todo caso, o que quería comprobar coa chegada do segundo Messer, do irmão do primeiro, era se podíamos considerar que é consistente a produción entre eles, e eu diría que sí, con variacións, que supoño que, bom, é lógico, cabe esperar, son produtos artesanais. A flexibilidade do segundo é menor que a do primeiro, a do primeiro sorprendeu-me moito, por iso asinalaba tanto cando falaba delantes. Esta do segundo xa é máis típica, xa é máis normal, ainda así sigue sendo segura, sigue sendo unha ferramenta moi boa para a nosa práctica. Entón, bon, é unha tranquilidade saber que podemos encarregar os Messer sabendo que vamos a obter un producto máis ou menos estable nas súas especificacións, aínda que, repito, están un poquinho por debaixo do que dicía a página web, e, bon, cito-vos aquí para dentro de 6 meses a ver se aguantaron ben a experiencia que teñamos con eles e como avellentaron. E, bon, como elemento de bónus, como detalle final, vou vos mostrar tamén a daga Ringek, que marcamos tamén. É unha incorporación recente á loxa da Launchkinet Emporium. É certamente velida, quero dicer, gosto dos detalles, dos acabamentos, son comparáveis ao que vos comentaba ao principio, aos acabamentos dos Messer, o detalle da mudanza de cor, isto imagino que debe ser latón. A mudanza de cor é esteticamente agradável, e a daga ten o tamaño que ten que ter para poder ser utilizada na forma en que nos utilizamos a daga na arte do combate. É unha ferramenta útil para traballar técnica ou para facer exhibicións, non é en absoluto unha daga segura para unha práctica libre, para un xogo libre. Ben? Así como os Messer que acabo de mostrar flexan, isto non hai forma de facer que flexe, quero dizer, é totalmente rígida, e aínda que a ponta está romba, ok? Está romba, mas ten
non sei, 3 por 5 milímetros, unha cousa así de superficie. Isto pode, bueno, seguramente romper unha costela e posiblemente mesmo chegar a penetrar, se utilizas unha forza, moita forza bruta, non? Quero dicir, isto é totalmente rígido. Isto non pode ser utilizado con seguranza no combate. Por contra, son moi baratas. 87 euros, penso que estaban, 85. A verdade é que un prezo asumível para quen queira ter pois unha adaga que non é branca, máis que está feita con bastante rigor, con detalles históricos, e que luce ben, que pode acompañar un fardo de recreación histórica ou que pode ficar ben pois nunha aula ou nunha recreación de técnicas para demostrar ao público xeral ou algún uso semellante. E bon, iso é o que temos por hoxe. Repito, en 6 meses ou nun ano darei outra revista para ver como avellentaron estes Messer, cando os usamos, e teredes os links na parte inferior a Launchkinet Emporium para, por se vos interesa, mercar a vosa propia peza. Isto non é un vídeo patrocinado, quero dicir, pagamos os Messer ao 100% do prezo e estou a darvos as miñas impresións e as miñas preocupacións con todo o que inclui. E, máis nada, se tendes preguntas ou se queréis máis información, escribide nos comentarios abaixo e vémonos en medio ano.